Ola, bos días ou tardes. Nada, é un placer estar aquí invitado nestas jornadas de orientación pola universidade. Moitas grazas por darme este espacio para falar. Eu vou falar para vos que estades a estudar o grado das saídas que ofrece a nosa carreira, o grao neste caso en Xeografía e Historia, respecto ao espazo do ensino na educación secundaria. É un espazo que moitas veces é comúnmente atribuído ás persoas que estudamos historia. Eu quería falar neste sentido un pouco de en que consisten os concursos de oposición de acceso á función docente pública, que é o camiño principal vinculado co ensino e a historia, non o único, tamén o mencionaremos. Tamén un pouco das miñas perspectivas e experiencias laborais ata o momento nese espazo. As perspectivas e experiencias que están compartidas un pouco a medio camiño entre dous territorios, dúas comunidades autónomas, que son Galicia e Castela e León. Galicia, a comunidade na que vivín toda a miña vida, e Castela e León, que é onde o azar, a casualidade e os diferentes perspectivas vitais e circunstancias me levan actualmente a desenvolver o meu traballo como docente, por suposto. A historia para min foi sempre unha vocación moi temprana, sempre a considerei moi importante e moi interesante e considero que é unha necesidade indispensable do noso sistema educativo coidar e fomentar o estudo e a reflexión sobre a historia en todos os niveles educativos, sendo conscientes, claro está, de que non todo o mundo por estudar historia e que lle guste pois nesa etapa da súa formación, da secundaria ou similar, ten por que ser un futuro historiador en potencia, pero sí considerando que calquera persoa que estea na educación secundaria, na súa formación de camiño á vida adulta, sí que pode aprender e pode adquirir moitas ferramentas moi valiosas de cara a exercer de maneira crítica e reflexiva os seus dereitos como cidadán nun estado libre e democrático como no que residimos, mediante o estudo da historia. E tamén a esta disciplina lle pode axudar a adquirir moitas ferramentas para a comprensión do noso planeta e as súas circunstancias, tanto do contexto político, social, global, pero tamén cultural, mediante a evolución das formas de expresión das diferentes culturas ao longo da historia, ou tamén da evolución mesmo do noso planeta e como esa evolución do noso planeta nos condiciona. Asignaturas como a xeografía, a historia da arte, a historia política, a historia social, etc., deben axudarnos a todas as persoas que temos interese pola historia a ter unha consciencia maior polos retos, desafíos e tamén pola memoria do noso tempo e tamén a axudar a que todos os que estamos dentro do mundo da docencia teñamos mellores ferramentas coas cales transmitir esas reflexións, esas cuestións á mocidade. E non só para transmitir as nosas reflexións ou cuestións, senón tamén para atender e respostar de maneira eficiente e de maneira innovadora as cuestións que van ter as diferentes xeracións ao longo do tempo. Non sería en absoluto práctico que unha persoa, por exemplo, con interese na historia do medievo, se quede ancorado nunha serie de teorías ou manuais que o marcaron durante a súa formación se non actualiza eses coñecementos ou non está disposto ou preparado para afrontalos no futuro ante alumnos de diferentes orixes, diferentes circunstancias sociais, etc., que poden ter curiosidade por distintos aspectos dos que ten o docente. Feita esta pequena introducción un pouco sobre a importancia da historia, que me parece capital e que supoño que a grande maioría de vos compartiredes, vou falar, como decía,
dese longo camiño, de aí que escollera como título para esta presentación un tema dun cantautor canadiense, Neil Young, que me gusta especialmente, que fala do longo camiño, pero tamén moi satisfactorio, que está asociado á función docente. Un camiño que non ten por que ser moitas veces agradable en todas e cada unha das súas fases, pero que na hora de facer balance, eu en cada curso que pasa, sinto unha maior satisfacción por ter escollido ese camiño, e no cal aprendo enormemente, pese as dificultades ou conflictos que a veces se asocian con preparar os famosos procesos de acceso á función docente pública ou oposicións, como as coñecemos coloquialmente todos nós. Na miña presentación vou falar, para empezar, de cales son os diferentes títulos necesarios para acceder á función docente non universitaria. Falo, como a maioría imaginaredes, e como xa dixen tamén anteriormente, da función docente na educación secundaria e o bacharelato. A función docente na educación primaria queda fora, a priori, do noso espazo de docencia, porque son aspectos para os cales oposita a xente con titulación en Magisterio. No noso caso estaría dentro da educación secundaria, que abrangue a educación secundaria obrigatoria e o bacharelato. E tamén as diferentes modalidades, tanto da secundaria como do bacharelato. Tamén vou a dar unhas claves para entender os procesos de acceso á función docente pública, que son as oposicións, os concursos de oposición, e unha serie de consellos e experiencias propias para a preparación destas oposicións. Aí falarei un pouco das miñas experiencias a hora de preparar as oposicións e estudalas, pero non un aspecto, quero que quede claro ata dende o momento inicial, que considero que teña que ser tomado ao pé da letra. Hai infinitas casuísticas, circunstancias persoais, familiares, económicas, de desplazamento, etcétera, etcétera, que poden condicionar a forma de afrontar as oposicións ou non. Quero partir, sinceramente, dende o comenzo, dicindo que as fórmulas que me funcionaron a mí ou me funcionan a min non teñen por que ser unhas fórmulas que a todos vos os funcionen da mesma maneira. Eu vou dar unha serie de consellos e contar como foron as miñas experiencias dentro do acceso á función docente. Tamén como afrontei o primeiro ano, o meu primeiro ano exercendo, pero a casuística condicionará todas as vosas experiencias nese sentido. Eu non estou aquí para sentar cátedra nese sentido. Estou aquí para intentar axudarvos un pouco a comprender como son esos procesos e falarvos pouco de cal foi a miña experiencia. Citando a un escritor do que disfruto enormemente, que é moi coñecido por esta frase, eu veño aquí a falar do meu libro. Neste caso, o meu libro é a miña vida dentro deste ámbito. E a miña vida dentro deste ámbito, como xa se ve polos escudos que utilicei ata de agora en todas as diapositivas, está condicionada por dous espazos, dúas comunidades autónomas do Estado español, nas cales opositei, en unha das cales estou a exercer a docencia actualmente. As comunidades son Galicia, a miña comunidade natal, na cal estudiei, e Castela e León, que é na que actualmente estou exercendo o meu traballo como docente. As comunidades autónomas do Estado español son as que regulan dende a implantación do sistema das autonomías dentro da Constitución do ano 1978 e o retorno á democracia após a atroz ditadura de Francisco Franco, son as que regulan a función docente nos diferentes territorios do Estado. Esta función docente ven definida por unha lei base, actualmente a esa lei é a LOMLOE, en vigor dende fai 2 anos, pero cada comunidade establece distintos currículos para as asignaturas
diferentes obxectivos e diferentes maneiras de implantar esta lei. Pero iso non só afecta ao que son os contidos para a nosa asignatura, neste caso a asignatura de Xeografía e Historia, as asignaturas de Historia do Mundo Contemporáneo, Historia da Arte, Historia de España e Xeografía. Non só afecta iso, tamén afecta ata certo punto as diferentes formas de avaliar, pode afectar ao idioma no cal esa asignatura ten que darse a docencia, ten que estar deseñada, pode afectar tamén a certos contidos que entren dentro ou fora da mesma, ou se lle dea un fincapé local dunha maneira ou outra, e tamén afecta aos procesos de acceso á función pública docente. Normalmente, a lei educativa trae unha serie de pautas en xeral sobre como se regula o acceso á función docente. É unha das bases de todas as leis educativas do Estado e tamén ven definido noutra serie de leis de emprego público. Pero cada vez que hai unha oposición, esta ven organizada, legislada a nivel de detalle nas convocatorias de concurso oposición de cada unha das comunidades autónomas. En estas convocatorias sí que hai unha serie de diferenzas entre os distintos territorios. Podería falar máis en detalle de outras comunidades autónomas, pero após ter recibido o encargo da facultade, decidín facelo das dúas comunidades nas que eu sí que fixen oposicións, polo cal tamén podo falar dende a experiencia propia de que se ve cando estás a opositar nelas, que diferenzas pode haber entre as mismas e tamén que semellanzas. Tamén quero falar dunha situación laboral ás veces considero que injustamente con certa mala fama, pero que non está justificada, que é a situación de profesor sustituto ou interino nas diferentes comunidades. É unha posibilidade laboral pola que eu mesmo pasei e que tamén permite o traballo en centros durante unha serie de tempo en relación aos resultados desas oposicións. E logo tamén de outra serie de cuestións pertinentes que irán saindo ao longo desta presentación. Para empezar, quería falar dos títulos habilitantes para a docencia. Os títulos habilitantes que nos dan acceso á docencia en educación secundaria son o grao en Xeografía e Historia ou algún grado afín, eses grados afíns. Podemos citar os títulos de Xeografía, o grao en Historia, graos en Historia da Arte, ou incluso en outras áreas un pouco máis alonsadas do que é o noso espazo académico, digamos, tradicional, entre comillas, como pode ser xornalismo ou audiovisuales. Unha serie de títulos que nos dan acceso ao mestrado de profesorado en ensino secundario, bacharelato e formación profesional na especialidade de Ciencias Sociais e Xeografía e Historia. Estos dous son os títulos base a partir dos cales se nos permite o acceso á docencia. O acceso á docencia pública faise a través da figura do concurso oposición, pero tamén se pode exercer a docencia en centros de carácter privado ou concertado mediante habilitacións. As habilitacións son uns documentos expedidos polas delegacións provinciais, subdelegacións do goberno provinciais, que dan fe da realización dos nosos estudos e acreditan que podemos exercer a docencia nestas áreas en calquera centro. En todo caso, do que vou falar aquí, alén de explicar que estas habilitacións se poden solicitar unha vez se dispoña destes dous títulos, é en concreto do acceso á función docente pública. O concurso oposición ou as oposicións, como as coñecemos familiarmente calquera de nós, porque todos escoitamos falar delas, son os exames e probas de carácter público, porque son concursos públicos de traballo, regulados polo Ministerio de Educación, que nos dan acceso á función docente en centros públicos. Acceso á función docente en centros públicos.
están, como dicía, regulados polo Ministerio e presentan unhas pautas comúns xerais. A principal delas, falaremos en próximas diapositivas deso, é que presentan un temario común en todas as comunidades autónomas do Estado, en absolutamente todas. É que o concurso oposición está dividido, como xa o seu nome indica, son particulares dentro das distintas formas de acceso á función laboral pública, están divididos en dúas partes. Nunha fase de concurso ou de méritos e unha fase de oposición, que está formada por unha serie de exames e probas didácticas nas cales o aspirante ten que demostrar coñecementos e formación pedagóxica e tamén coñecementos teóricos da súa especialidade, de cara a acreditar que presenta as condicións para exercer a súa función docente. Continuando coas características da oposición, hai que ter en conta que as convocatorias das diferentes comunidades autónomas poden ter diferentes prazos e tempos. Normalmente, aínda que isto non ten por que ser sempre así, agora estou falando de características xerais, para informacións máis concretas sempre hai que estar atento ás diferentes consellerías e boletíns autonómicos de legislación. Normalmente, como dicía, as convocatorias ábrense entre xaneiro e marzo e as probas, por o xeral, comezan no mes de xuño. Estas probas coinciden normalmente co final de curso académico, mentras que a convocatoria presenta incluso algúns casos, por exemplo, as Illas Canarias, que tamén teñen unha legislación moi concreta, presentan algúns casos nos que teñen convocatorias moi tempranas, pero o arco deses primeiros meses do ano é o habitual para cubrir a documentación de convocatoria, pagar as tasas e inscribirte nestes concursos públicos de emprego ou oposicións. É importante remarcar, porque é unha circunstancia na que moitos nos vimos embarcados algunha vez ou tivemos esta cuestión, é importante remarcar que dende un tempo a esta parte as distintas reunións sectoriais entre as comunidades autónomas e os ministerios tenden a realización de probas de concurso-oposición, de probas de oposición, na mesma data en diferentes comunidades autónomas. Falando e volvendo un pouco que foron as miñas circunstancias persoais no exercicio da docencia, xa vos falei que eu traballo en Castela e León. Pero ben é certo que isto se debe a que me presentei en Castela e León nun ano no que non había convocatoria de prazas de historia na nosa comunidade autónoma de Galicia. Foi un pouco que me levou a dicir, bueno, teño a oportunidade de probar noutro lugar e ver cales son as miñas oportunidades ou a miña situación ali. En caso de coincidir, as circunstancias poden variar. Podes mandar un justificante en caso de xa estar en nas listas de outra comunidade para justificar a túa ausencia do examen. Pero se é a primeira vez que vas a unha oposición e te apuntaches as dúas e coinciden o mesmo día, non hai maneira de mandar un justificante e pedir que as probas se realicen nunha segunda data. As datas das oposicións, dos exames, son inamovibles para todos o mundo, excepto con causas médicas moi concretas e debidamente justificadas, como vinculadas á maternidade, ao cuidado dun familiar en primeiro grado moi enfermo ou ingresos hospitalarios. Para todo o demás, estas datas son inamovibles e a tendencia nos últimos anos é a que as diferentes comunidades autónomas poñan os exames no mesmo día. Días que normalmente, esquecíme de anotalo na anterior diapositiva, son fines de semana, ben sábados, domingos, pero son días non laborables, para que non afecten as horas de traballo ou afecten o menos posible as horas de traballo dos aspirantes que xa estean a traballar noutros espazos laborais diferentes á docencia. Respecto á oposición, presenta, dentro destas características xerais das que xa estaba a falar anteriormente, presenta como títulos
necesarios para participar nunha oposición, 2 que xa vimos anteriormente que eran habilitantes, unha titulación de acceso das oposicións, que no noso caso sería titulación en Xeografía e Historia, ou outras semellantes, afíns, etc. E a titulación en Formación Pedagóxica, o mestrado, de profesorado. Estas dúas, como xa vimos antes, son ineludibles á hora de afrontar a docencia. No caso de Galicia, casi obvio decilo, pero nunca é imprescindible, tamén é preciso, e así consta en todas as convocatorias, un título de Celga 4 ou equivalente. No caso da xente que estudou o bacharelato en Galicia, o mero feito de ter feito os estudos de secundaria na nosa comunidade convalida polo Celga 4. E para calquera persoa que estea interesado en ter o título no seu poder, non ten máis que acudir á Secretaría do centro onde realizou eses estudos e pedir unha certificación do nivel de galego. De facto, se nos inclúe a todos nós, isto o tería que presentar a xente que non estudara en Galiza, a priori, un documento que probe que realizou estes estudos, vense normalmente das escolas de idiomas. E tamén o certificado de delitos sexuais, que se pode descargar mediante o sistema clave a partir desta páxina do Ministerio do Interior, en forma de PDF firmado, con todos os efectos a nivel de validez legal. Con eses 4 documentos base, xunto co pago das tasas, o documento de pago de tasas de inscripción, calquera persoa xa estaría inscrita nunha oposición e podería participar na mesma. Falando do que é o proceso de concurso oposición e as súas fases, falarei primeiro do que é a fase de concurso. Como dixen antes, é unha fase na que se poñen ante o tribunal unha serie de méritos que presenta o aspirante á praza. Equivale a 1/3 da puntuación final do proceso. E nestes méritos falamos do que é a formación académica do aspirante, a súa experiencia docente previa, en centros públicos ou non, e outra serie de méritos que varían lixeiramente entre diferentes comunidades. Falarei a continuación dos méritos da táboa de méritos para Galicia e posteriormente da de Castela e León, tomando en base as convocatorias de concurso oposición que houbo no presente ano, no ano 2024, en xuño. No caso de Galicia, tendo en conta que o límite son 10 puntos para esta fase, que, como dicía, é 1/3 da puntuación total no concurso oposición, temos a división dos puntos nas seguintes cantidades: 5 puntos para experiencia previa laboral neste campo, 5 puntos para formación e 2 puntos para outros méritos. Respecto á experiencia previa, como se ve, o que máis puntúa é o traballo en centros públicos, que poden puntuar ata 1 punto por cada ano de traballo na especialidade de corpo no que se opta, mentras que se é noutras especialidades e corpos puntuaría ata medio punto por ano, mentres que noutros centros que non sexan públicos os baremos de puntuación serían algo menores, medio punto por ano e 1/4 de punto por ano, se é noutras especialidades distintas ás que se opta para opositar. A nivel de formación, o expediente académico suma unha cantidade de puntos importante ata 1,5 puntos, contando tamén as matrículas de honra. Os títulos de mestrado ou de estudos avanzados suman 1 punto, o doutoramento outro punto, os premios extraordinarios de doutoramento que acompañan este título de doutor poderían sumar medio punto. Outros títulos universitarios, como outro grao, unha persoa que estude, por exemplo, tamén un grao en magisterio tería outro punto, e logo títulos de réxime especial e de FP entre medio punto ou 0,2 puntos. Os títulos homologados en linguas estranxeiras sumarían 1 punto por nivel de C1 ou medio punto por nivel de B2. Os niveis inferiores non sumarían puntuación extra para os baremos de oposición. E as actividades e cursos homologados de formación continua para o profesorado, vinculados
a formación de profesorado sumarían un punto por cada 10 horas de formación. En cambio, para Castela e León, ao máximo, bueno, esta parte común, ao máximo a cadar serían 10 puntos, pero habería unha división no seguinte aspecto, no que afecta a os puntos de formación, porque os títulos homologados en linguas estranxeiras pasarían a estar dentro do ámbito de formación, que acada ata 5 puntos a nivel de concurso de méritos. Que quere dicir eso? Que se poden sumar máis puntos na parte de mérito do aspirante se preparan os títulos de idiomas. Eso sí, teñen que ser títulos homologados. O listaxe de títulos homologados ven anexo normalmente ás convocatorias, pero o máis recomendable, polo menos dende a miña experiencia, é realizalos nas escolas oficiais de idiomas que teñen validez no conxunto do Estado. Eso non resta que outros métodos de avaliación de exame de idiomas non teñan validez, pero estos teñen unha maior aceptación dentro do que o mundo das oposicións e académicos. A grandes rasgos, as outras puntuacións mantéñense similares. No caso do apartado de outros méritos, que é de ata 2 puntos, se puntúan cursos homologados de formación do profesorado por cada 10 horas con 0,035 puntos, pero sempre cursos dun máximo de 100 horas e máximo de 20 horas semanais, unha restricción que non existe en Galicia. E se puntúa ata medio punto por publicacións en revistas de investigación ou libros que teñan ou estean registrados mediante ISSN ou ISBN, para o cal hai que acreditar sempre esa referencia en cada unha das nosas publicacións, pero sí que contarían dentro do apartado de méritos do aspirante. Despois da fase de concurso de méritos, xa comentada, está a fase de oposición. Equivale a 2/3 da puntuación final do proceso e está dividida en partes iguales entre unha proba de coñecementos, que consta dunha parte práctica dun exercicio teórico e a lectura dos mesmos, non defensa, a mera lectura do que xa se escribiu, e unha proba de actitude pedagóxica, que é a realización por parte do aspirante dunha programación docente de un mínimo de 15 unidades didácticas e a defensa dunha destas e da programación en conxunto ante un tribunal. A proba de coñecementos, a primeira delas, ten un carácter eliminatorio. Quen non superase esta fase, en calquera das dúas comunidades autónomas, e salvo unha indicación expresa no sesgo contrario, queda, por tanto, fora do concurso oposición e pasaría a integrar as listas de aspirantes ou interinos e sustitutos, pero non como persoal que aspira a unha praza en propiedade. Tempo para a realización é de 2 horas ou 2 horas e media en cada unha das partes, no exercicio práctico e no exercicio teórico. Normalmente hai un pouco de tempo máis para o exercicio teórico. O exercicio práctico, que vale ata un 60% da puntuación de esta parte, consiste no un comentario de 3 actividades vinculadas coa historia da arte, coa xeografía e coa historia. Hai 2 opcións con un exercicio de cada especialidade e é preciso escoller unha das opcións e facer o conxunto dos 3 exercicios. Non se poden misturar exercicios de diferentes opcións. O exercicio teórico é desenvolver un tema dos 72 temas oficiais do temario entre 4 ou 5 extraídos ao azar o día de inicio das probas. Como xa dicía, o temario da oposición é común no conxunto do Estado a todos os aspirantes. A partir da orde, da cal fixen unha pequena captura aquí, do 9 de setembro de 1993. Unha orde que, por desgraza, para moitos de nós, está todavía sen actualizar, presenta un conxunto de 72 temas para a nosa especialidade, algúns deles foron xa revisados ou ampliados de alguna maneira rasgos xerais nas súas rúbricas, pero que no que o seu conxunto permanece sen actualizacións de calado dende ese ano, dende o ano 93, eso,
a unha orde do 9 de setembro. O conxunto dos temas está aquí presente, podedes atopalo no BOE, en moitos sitios a través das redes, non me vou a poñer a enumerar todos. Hai unha serie de temas entre o tema 1 e o 21, vinculados á xeografía, dende o tema 20 ata o tema 54 son temas vinculados con historia, mentres que, finalmente, os temas de historia da arte, no que se refire aos grandes bloques de temas, están entre o número 55 e o número 65. Os últimos temas, o bloque de últimos temas, están relacionados coa historia do mundo contemporáneo e do mundo actual, e hai un tema vinculado á legislación e o análise da Constitución do ano 1978, a Constitución que rise actualmente o noso Estado. Ao estar agrupados en bloques que son comuns a todo o Estado, moitos deles non teñen, ningún deles, de feito, ten na rúbrica oficial uns aspectos, por exemplo, sobre Galicia ou sobre Castela e León. Aparecen, en algúns casos, nas rúbricas se hai exemplos destacados. Un caso sería, por exemplo, falar do arte románico da Península Ibérica e non mencionar o románico do Reino de León ou a Catedral de Santiago de Compostela, por exemplo, completamente necesarios, pero tanto aquí como en Castela e León como en Navarra, a hora de abordar un tema destas características. A proba de aptitude pedagóxica, que vai a continuación da proba de coñecementos, ten un acceso restringido, como xa dixemos. A anterior proba, ao ser eliminatoria, fai que non tanta xente chegue ata esta parte do examen. Cando se chega, se entrega ao tribunal unha programación didáctica que ten, a súa vez, unha serie de unidades didácticas que son as que compoñen a estrutura do curso. Programación é o documento legislativo e teórico de referencia a partir do cal un docente construe a súa docencia, mentras que as unidades son os distintos compartimentos ou partes da mesma, nas que están os contidos, os obxectivos e os criterios da avaliación, que no seu conxunto se ven recollidos na programación docente. Isto ten que ser realizado polo aspirante ao longo do curso. Non se trata de que haxa que construir e escribir esa programación ali, senón que xa se entrega feita. O que hai que facer nesta parte non é tanto demostrar a capacidade de realizala, senón de defendela e justificala ante un tribunal que vai realizar unha serie de preguntas, amén de estudiar previamente estes documentos. A entrega e a avaliación deste tribunal que faga o tribunal deste documento corresponderá a un 40% da proba, no cal se ten en conta a corrección da programación e tamén a súa defensa, como tal, ante o tribunal, en aproximadamente 20 minutos. Mentras que logo se defenderá unha unidade didáctica das extraídas na programación didáctica, que representa outro 60% da proba, ou tamén existe esta opción dun tema extraído do temario. É unha opción máis complexa porque os temas teñen rúbricas moitísimo máis amplas, mentras que unha unidade didáctica, ao fin e ao cabo, é un produto desenvolvido e realizado polo aspirante. Polo tanto, ten unha implicación, ademais docente, práctica moito máis importante. Para isto se conta con 30 minutos. Para preparar todos estes documentos, o aspirante terá acceso a unha sala onde terá ata unha hora para preparar os documentos e organizar a súa exposición. Mentres que, unha vez entre na sala onde estea o tribunal, non poderá ter dispositivos conectados a internet e terá que facer iso en base a un esquema feito nunha folla que estará acuñada polo tribunal e pode utilizar dispositivos non conectados a internet ou a habitual pizarra e tiza para expoñer as súas teses. Os documentos orixinais os terá o tribunal para ler ou comprobar calquera das afirmacións que faga o aspirante. Hai diferenzas, como xa dicía, entre Galicia e Castela e León
nun aspecto bastante importante referido ás programacións. En Galicia, só as persoas que pasen da primeira fase, que como dixemos é obrigatoria, van a entregar as súas programacións e unidades didácticas nun prazo que se lles indicará a partir do momento no que saiban as notas da primeira fase. Normalmente un prazo de entre 24 e 48 horas para entregalas. Entendamos, unha vez máis, que é un traballo que se ten que realizar a longo prazo e que, polo tanto, a esas alturas o único que habería que imprimilo dentro dos estándares de tipografía, interlineado, etc., que marcan as convocatorias. Mentres que en Castela e León todos os aspirantes teñen que entregar unha programación ou un documento afín o día do examen da primeira proba para ser validado, pero só se chamará a ler e defender esas programacións a quenes superen a primeira proba. É importante ter en conta a creatividade e a orixinalidade a hora de abordar e afrontar o deseño dun curso académico por parte do aspirante, sempre dentro dos marcos legislativos legais existentes. Non se trata de deseñar un artefacto de docencia ficción, pero sí de ser creativo e aportar innovacións e toques propios baseados nas experiencias dun ou nos intereses dun de cara a afrontar o deseño deste curso. Hai un límite de páxinas, como dicía, normas de formato. O límite de páxinas normalmente é de 60 páxinas, sen contar portada e anexos, en cada convocatoria. Poden variar levemente. Dicen os límites xenéricos. Cumprir con eles é totalmente obrigatorio, e detalles como que o interlineado entre distintos ou a tipografía de letra, etc., te ha cambiado, aínda que sexa nunha páxina, pode ser motivo de expulsión dunha posición. Entón é moi importante tamén ter sempre iso en conta, amén de facer programacións e unidades abarcables e que sean justificables ante un tribunal, que vai estar composto sempre en todo caso de futuros compañeiros vosos de profesión, profesores e profesoras de educación secundaria, que tamén terán moi presente que é ou que non é realizable dentro do deseño dun curso académico. Isto sería un exemplo que aparece no PROENS, a páxina para o deseño de programacións didácticas da Xunta de Galicia, sobre cales sería un índice moi xenérico dunha posible programación didáctica, a introdución, obxectivos, de área de materia, metodoloxía, avaliación, as medidas de atención á diversidade, contexto do centro, a práctica docente, etc., e a secuenciación e temporalización do curso de cara á súa organización na aula. Os órganos dos que falaba que hai que estar atento para estar ao tanto das convocatorias, eu incluo as das dúas comunidades, dada a miña circunstancia de opositor en ambas, serían para Galiza o DOGA, o Diario Oficial de Galicia, mentras que no caso de Castela e León falaríamos de el Boletín Oficial de Castilla y León. En ambos saquei unha captura de pantalla dos decretos polos que se establece o currículum, é dicir, os contidos e criterios para a educación secundaria das diferentes asignaturas. No caso de Castela e León é o decreto 39/2022 para a educación secundaria e no caso de Galicia falaríamos do 156/2022. Son do mesmo ano, a partir da implantación da LOMLOE, pero sí que recollen as diferenzas e os obxectivos distintos que podan ter as asignaturas nos distintos territorios e as súas particularidades. Logo, unha vez remata a oposición, hai que superar unha serie de procesos que siguen o primeiro proceso. Non é un camiño nese sentido simple, ten diferentes curvas, pero non por iso é irrealizable. Pero unha vez aprobas e se superas ese proceso, noraboa, xa por anticipado, adquires o estatus de funcionario en prácticas durante un ano. E a partir dese ano, consolidas o teu posto como funcionario do Estado. Nese primeiro ano, no que estás como funcionario en prácticas, tens que realizar o CADP para recibir un posto para o ano escolar seguinte. Téñense en conta para a realización deste concurso os resultados na posición, tamén o concurso de méritos e a puntuación. Despois se toma posesión en setembro, no primeiro día do mes lectivo,
no centro adxudicado. Hai que presentarse alí coa documentación pertinente e presentarse ante a dirección e a xefatura do departamento no que sexas destinado. Realizar unha serie de cursos obrigatorios e unha memoria de cara á súa entrega e supervisión pola dirección provincial correspondente. Ao ano seguinte hai que realizar o concurso xeral de traslados ou senón de novo CADP para o seguinte curso ter asignado un destino, que a partir dese momento sí que xa será un destino como funcionario con praza, en este caso estamos falando da Xunta de Galicia. En caso de non superar o proceso, salvo que se indique o contrario, pasas a estar disponible na lista de sustitutos da Consellería correspondente. Estas sustitucións poden estar ofertadas en forma de vacantes, que poden ser de curso completo ou parciais, e poden ser a tempo completo ou a tempo parcial, ou a través de sustitucións por baixa médica ou de distintas circunstancias ao longo do curso. Hai modelos variables nos diversos territorios. Castela e León, por exemplo, presenta un sistema de restricción de provincias, tamén un pouco comprensible dado as características deste territorio, mentras que en Galicia este non está disponible salvo para persoas que xa traballaran algunha vez. Tamén un número de rexeitamentos que se podan facer a ofertas que non se poidan aceptar nese momento, ou a presenza dos consolidados, xente que xa traballou e que pode estar por enriba de alguén nas listas por ese feito, aínda que a súa nota sexa inferior. É un problema que é real, sobre todo en Galicia, en Castela e León non existe esta figura. Cando se fixeron os desdobles de aulas se precisaron de reforzos na educación secundaria no tempo da pandemia da COVID. A adxudicación de vacantes pode realizarse, como decía, a tempo completo ou parcial, e ten unha cuestión anexa, como dicía, que é a das asignaturas afíns. Cal é o alcance das asignaturas que poden ser afíns para a historia? Bueno, é amplo. Poden encontrarse nesta área dende materias vinculadas ás linguas, incluso ás linguas estranxeiras, poden colocarse asignaturas como economía, música, etc. Ás veces se poden poñer límites a que afín se quere facer cargo unha persoa que estea en listas ou con praza ou non. E tamén hai diferentes sistemas de listas de sustitucións. Normalmente, para unha especialidade como historia, o sistema é por listas ordinarias. A cantidade de xente que está e que se presenta aos procesos de oposición por historia fai que non sexa necesario abrir sistemas de listas dinámicas que están abertas incluso a xente que non teña o máster de profesorado por especial falta de persoal, pero sí que o quería mencionar porque ese tipo de listas existen, aínda que na nosa especialidade non é que sexan especialmente populares porque non son necesarias. E logo, aquí menciono, xa o dicía, que tamén se poden solicitar as acreditacións que expliquei anteriormente para o ensino en centros privados ou concertados. Existen certas páxinas para consultar as listas e cal é a situación de listas e de número de interinos en cada unha das comunidades autónomas. Aquí están as dúas principais, que é a consulta de listas de interinos de Castela ou a lista de sustitutos de Galicia, e que permiten tamén ver pouco como están esos espazos a nivel de xente en listas e como se moven ao longo do curso para facer tamén cálculos en caso de non estar traballando con praza. E a nivel de consellos e recomendacións para abordar unha oposición é a parte que máis me costou pensar para esta presentación. Eu diría que as claves principais, sen ter unha receta máxica ou exacta de canto tempo hai que adicarlle ou non adicarlle a unhas oposicións, é sobre todo o estudo diario e constante. Non podo dicir, porque no meu caso non o fixen, que sexa preciso estudar 5 horas ao día, ou 4, ou 3, ou 2, ou 1. Si que considero que o estudo diario e constante é moi necesario dentro dos límites e circunstancias persoais de cada persoa, que son tremendamente variables, incluídas as miñas, pero sí que cada día de traballo nalgún aspecto da oposición é unha vitoria a longo prazo que hai que aproveitar. Pode ser nas partes de programación e de acreditación de capacidade docente, pode ser estudiando temas teóricos, realizando prácticos, comentarios, etc.
Pero é importante aproveitar o tempo, porque parece cando un está en setembro que queda moito tempo ata que chegan os exames en suño, non? Ese tempo pasa moi rápido, entón a dedicación constante á oposición é moi importante a partir destas ferramentas e referencias que tanto que a formación vos vai proporcionar tanto no tempo do grao como do mestrado e toda a formación que poidades realizar fora deses espazos tamén. É moi necesaria tamén nas programacións e nas unidades didácticas tamén a constancia e ter moita atención, prestar moita atención coas normativas, tanto coa normativa que regula a educación secundaria en cada comunidade autónoma, como coas normativas que de convocatoria de oposición, como se dicen. É moi importante presentar estes documentos dentro das características de tipo de letra, tamaño, etc., interlineado, de maneira exacta, porque son motivo de descalificación. Tamén é importante presentar propostas alternativas e persoais, pero que sempre estean justificadas e sexan realizables. Non teñen por que estar baseadas ás veces nin siquiera nun centro real, salvo que a convocatoria o indique, pero sí que teñen que estar dentro duns parámetros e dunhas medias que sexan realistas, cribles e realizables nun espazo de aula tal e como están configurados actualmente. E respecto aos prácticos, das partes teóricas, é importante prestar atención a aspectos curriculares que ás veces quedan fora do temario estándar das oposicións, pero que non por iso deixan de ser parte da historia. E poden aparecer en comentarios de texto ou comentarios de obras de arte igualmente. Por iso que todo coñecemento ou ampliación de coñecemento que se realice é moi valiosa en todo este tempo de formación. E pola miña parte, nesta humilde presentación, eu xa rematei. Só quero desexarvos moita sorte cos vosos estudos do grado e posteriores, sexa cal sexa a opción que decidades, toda a sorte os mellores azos, é unha loita a moi longo prazo, non vos desanimedes, procurei que esta presentación presentar un pouco os rasgos xerais de verse nunha oposición, pero non vos desanimedes, é un camiño tremendamente edificante e do cal se pode aprender moitísimo, que tamén leva asociado moito traballo e esforzo, pero que sin dúbida, cando finaliza e dá os seus froitos, é tremendamente satisfactorio, sobre todo cando chegas a un aula e ves que hai un pensamento crítico no alumnado, nos estudantes, de cara á súa realidade que ao mellor ao principio de curso non tiñan. Entón, grazas pola atención, moito ánimo e saúde e sorte, como diría certo profesor da facultade. Grazas.